queren arrinconar na marxinación e na pobreza a millóns de homens e mulleres, precisamente os que cada día traballan sen tregua para xenerar os ben necesarios que permiten soster a vida de todos. Facendo vivendas, carreteras, barcos que pescan, tractores que traballan a terra e todo canto de sustento fai necesario para unha vida que merece ser digna. Enfrente, topámonos cunha minoritaria clase burguesa disposta a quedarse con todo canto de bens tangibles se eran os traballadores e as traballadoras, mantendo un miserable e injusto elevado a la man dos grandes tiburóns económicos, multinacionais, aseguradoras, bancos, entre outros. Todo xunto a unha casta de políticos que actúan como ilustrosos empregados ao servicio dos poderosos amos. Amos que lles garantan salarios de alta gama e retiros doblados tras das portas giratorias. Casta encargada de facer o traballo sucio aos grandes do poder económico, elaborando leis e normas flagrantemente injustas, e incluso crueles, en favor de unha burguesía parasitaria e insaciable por acumular riqueza sobre riqueza. A mesma clase que mantén un insolente desprecio pola dignidade dos demais. Clase capitalista que resulta ser a principal responsable do salvaxe sofrimento social e humano a que os millóns de persoas están sometidas. Precariedade laboral, desahucios, desatención aos dependentes, deterioro do ensino e da sanidade pública, incluso fame pura e dura. Pois que outra cousa significan os 13 millóns de pobres que actualmente se contabiliza en España? Os 2 millóns que cada día teñen que ir aos comedores sociais en busca dun plato de comida. Ou dos nenos que nos comedores dos colexios gardan un anaco de pan. Da comida do mediodía para telo como cea a noite na casa. Condición miserables de vida que impón un salvaxe sistema capitalista capaz de armar flagrantes injusticias sin importarles que se trate de guerras ou de arruinar o medio natural, por máis indispensable que este resulta para o sostenimento da vida sobre o planeta. Agora, veñen polos pensionistas, polos de hoxe e polos de mañán. Queren reventar o sistema público de pensións para mellor poder implantar o seu grande negocio de pensións privadas. Unha canallada histórica do poder económico contra toda a clase traballadora. Dicir agora que o sistema público non é economicamente sostible resulta unha miserable patraña de unha clase pudente sin escrúpulos. Baste dicir que en España, con unha renta de per cápita de 14.000 euros no ano 1998, eran atendidos de maneira máis que suficiente en términos económicos todos os servicios públicos. Como se pode dicir hoxe que non é posible cando se dispón de unha renta en torno aos 24.000 euros? Tanto que entre o ano 2013 e o 2014 o número de millonarios en España aumentou en un 40%. Tal que aconteceu nese mesmo ano coas 20 maiores fortunas do Estado español, que incrementaron o seu patrimonio en 15.400 millóns de euros e dispoñen en 2016 de tanta riqueza como 30% máis pobre, 14 millóns de conciudadanos. Mentras, o 80% dos pensionistas teñen que estar axudando economicamente os seus fillos e netos para sobrevivir. Diante dun presente tan precario, corresponde dicir que ten que ser a cidadanía, como pasou sempre, quen de maneira organizada e socialmente mobilizada lle plante cara a tanta tiranía económica. Corresponde loitar socialmente sen darnos por cansos no tempo. Porque iso é o que os tiburóns económicos queren e esperan que nos pase, que nos cansemos. Pensionistas de hoxe e de mañá, foi a clase traballadora toda quen sempre sostuvo
consigue soster con seu esforzo productivo diario a seguridade social e o sistema público de pensións. Ninguén nos regalou nada. Seguridade social e sistema público de pensións corresponden á clase traballadora e non aos bancos ou multinacionales, nin tampouco a ningún gobernante de turno por moi Rajoy que se chame. Así de claro e así de sencillo. Pensionistas de hoxe e de mañán, temos que loitar por un presente e un futuro de xustiza e dignidade. Non podemos deixarnos roubar que unha clase capitalista ferozmente tiránica nos quite un ben como o sistema público de pensións, que foi a clase traballadora que en o fixo posible, a partir das experiencias históricas dos colectivos de axuda mutua entre traballadores e traballadoras do 1800, como un modo de socorro e axuda mutua entre irmáns de clase. Daquela experiencia histórica naceu a seguridade social de hoxe. É un valor histórico propio dos traballadores e das traballadoras, que ninguén nos regalou. Custou sacrificio e penurias represivas a miles. Pensionistas de hoxe e de mañán, a loita, adiante coa solidez obrera. As rúas debemos facer as nosas tanto como for posible, pois ben sabemos que para o mundo do traballo nunca na historia resultou fácil dar pasos para mellorar as súas vidas. Pero tanto antes como hoxe, segue sendo posible activar organizacións, formas de organización e mobilización social que garanten unha eficaz defensa dos dereitos históricos de toda a clase traballadora. Só hai que deixarse de queixas e porse en marcha. Podemos e debemos facer por nós, por os nosos fillos e netos, e en todo caso, por deixar un facho de luz encendido para as xeracións que veñen. Pensionistas de hoxe e mañán, saúde, organización e loita. Non queda outra, podemos e debemos facelo. Modepen, colectivo, dende onde collen todas as bandeiras solidarias, aquí nos tedes.